casualidade que haría Canciño descolgase aquel teléfono que soaba insistente e escoitase dunha voz distorsionada, case tétrica, o da festa na casa do Marqués de Cebrián. Ela, espabilada como era, viu a oportunidade dunha cadeira permanente ou incluso dun programa propio. Non lle dera moita información, pero si a promesa de máis, conforme demostrase o seu interese, porque non quería. E iso deixoulle claro arriscarse con alguén incapaz de chegar ao fondo. Alí a Canciño recachaba os ollos e baixaba a voz para que ninguén lle roubase a que parecía a exclusiva, máis exclusiva de todas as exclusivas. Non o dubidou. Botou man da tarxeta de crédito que suplicaba unha nómina estable e puxo rumbo ao norte. O Marqués de Cebrián vive no norte. Entre outros sitios, a parte do título de Marqués ten múltiples propiedades. Cartos igual non tantos, pero propiedades sí. Para iso era a festa, non por interese do Marqués, que contaba que poucas esmogas lle quedaban, non por vello, por exceso, senón por interese das institucións, que vían nunha parte das terras do Marqués unha bonita urbanización con vistas a un pazo señorial de comezos do 18. E cara, sobre todo cara, non por boa, por marxe de beneficio. Conducía como a unha tola polas corredoiras estreitas e escuras pendente do navegador, do móvil e da tablet. As voces daqueles aparellos daban indicacións e lle aceleraban o corazón. Torza á dereita en 200 metros. Saía do navegador. Dáballe o mesmo. Torcería cando vise a curva. Non sabía calcular 200 metros naquelas condicións, nin noutras para que nos imos enganar. Calculaba o talle dunha modelo mentireira a primeira ollada, pero 200 metros non. Lora Dimas. Saía do móvil. Que forte, que forte! Repetía con emoción, con ansia, con frenesí, con todo. Reserva confirmada. Saía da tablet. Respiraba con alivio. Non pasara moito dos seus tempos de reporteira na rúa, pero o corpo afixéraselle con facilidade a boa vida. E se tiña que pasar a noite no coche, pasaba. Pero caíalle mellor pasala nun hoteliño rural, que unha referencia de pasada a un establecemento hoteleiro dáballe certo empaque á información. Fernández Balados e a súa muller. Saía do móvil. Que forte! Berraba emocionada. Que cabrón! Tamén vai estar Lora Dimas. Momentazo! Razoaba calculando o número de compradores que ia ter as portas con semellante material. Lora Dimas era unha famosa celebrity de procedencia misteriosa que levaba un tempo revoloteando pola alta sociedade sen que ninguén a conseguise entrevistar. Tamén se dicía dela, entre outras moitas cousas, que estaba envolta total Fernández Balados. De aí o de momentazo. Torza á dereita en 50 metros. Saía do navegador. Que sí! Respondía sen facerlle caso. Tiña pensado torcer en canto vise a curva, que para iso estaban as curvas, para torcer nelas. Brandariz Arribas. Saía do móvil. Brandariz Arribas! Sorprendeuse. Que pinta Brandariz Arribas nesa festa? Dáballe voltas. Torza á dereita en 5 metros. Saía do navegador. Que pesadiña és, filla? Respondía dándolle voltas ao de Brandariz Arribas. Brandariz Arribas era un nome pouco habitual nos chamados saraos. Ao mellor é amigo do Marqués, deducía. Que forte! Brandariz Arribas! Dáballe voltas recatándose por fin de que, como lle dixera aquela voz distorsionada e algo tétrica, había que chegar ao fondo. E chegou ao fondo do precipicio. Os 5 metros pasaron e ela non viu a curva. Como a ia ver? Non levaba as longas postas e os do concello ainda non pasaran a arredondar as silvas. O fondo tampouco quedaba tan abaixo, pero afuciñou contra unha alcacia mimosa, forte como un carballo que, iso sí, envolvía a noite nun aroma doce, dándolle un toque poético á situación. Que golpe! Refregaba a cara a Aría. Non, refregaba a cara ao espírito de Aría. O que sería Aría de corpo presente tiña a cara empotrada no airbag, aínda ca boca aberta de berrar. Que forte! Co parabrisas estalado en riba e cuberta cun manto de puntiños amarelos.
Branda Liza Rivas seguía sorprendida. Sorprendida e sen consciencia do seu estado. Entre as polas da mimosa viu as estrelas e, aproveitando a súa luz, tratou de buscar o teléfono para que a voz distorsionada lle dese máis información. Non o atopou, e de atopalo non o podería coller. Claro que diso aínda non se decatara. Quixo a casualidade tamén que a min me tocase nun concurso do Facebook do Leite de Verdade unha fin de semana nunha casa de turismo rural na aldea que está á volta da curva. E non estarás farta de aldea? Preguntou miña nai, extrañada pola euforia. Estaba. Da aldea de ir sachar as patacas e plantar na horta. Da de cama feita, mesa posta e solarium con piscina privada non. Tiña pensado dormir até tarde. Comer como unha porca, como unha vaca ou como o animal que máis come dos animais que comen moito. E se me aburría, dar unha volta polos montes circundantes para sacar unhas fotos e poñelas no meu muro para restregarle a xente, que era o máis importante de todo. Chegara aquela mañá despois das 12, case a punto para a comida, co tempo xusto de deixar a maleta na habitación e dar unha volta para sacar as fotos que colgaría pola noite, en caso de non xurdir nada máis interesante. Tipo, turista guapo solitario. Non, só é con ganas de compañía. Comín na mesa de acarón da fiestra con vistas ao carro de madeira que adornaba un xardín de erva perfecta, protexida cun mantel de lino de vainica na volta en pratos de cerámica fino. Non desagaradelos, pero finos. Unha comida boísima. E, sobre todo, abundante. Para a miña desgracia, non había máis xente na casa esa finde. A anterior, sí. Houve un congreso de arquitectura no hotel da vila e, como aceptaran as reservas demais, pedironnos unhas habitacións. Aloxamos os arquitectos máis novos porque de noite querían facer festas sen molestar a ninguén. Dicía a señora tan tranquila, e para completar a explicación ensinou as fotos. Lurpia mala, sí. Arquitectos novos e guapos. Eu soa na habitación facendo máis interesante no Facebook. Por aproveitar a oferta, preparei un baño de sales efervescentes da toxa, a luz de candeas aromáticas e con música folk soando polo baixo. Despois dormí placidamente ata que despertei, e non foi galo esta vez, non. Foron os berros espantosos que viñan da eira. Ainda era de noite. Ainda eran as 3. Ainda eran as 3 da noite. Erguíme como unha bala esquecendo o relax do baño de sales, a armonía dos grilos e a nai que pariu a tranquilidade toda e devolvéndome aos 3 da cidade. Mirei pola fiestra e non se vía máis que a luz humilde das estrelas e o verde duns ollos de gato, igual negro, igual gata, que cruzaba a eira con elegancia. Volvín á cama. Berros outra vez. Podía distinguir unha muller, a que máis berraba, e unhas voces máis graves, igual de homes, eran algo así como indefinidas. Erguíme de novo. O gato desaparecera do campo de visión, pero as estrelas parecían alumbrar máis agora. De feito, parecíame ver unhas pequenas luces no medio dos eucaliptos. Sí, eran luces, non estrelas. Os berros tiñan que vir de ali. Agardei un pouco por ver se a dona da casa se erguía e poñía orde como eu consideraba que debía facer, pero non o fixo. Vese que o licor café tiña máis licor que café. Baixei correndo, polo cabreo non pola ansia. Saín pola porta, crucei a eira, crucei a corredoira, crucei o prado e metíme dentro da carballeira, que non era de carballos, pero que non sei como se lle chama ao monte cando ten eucaliptos. Sí, as voces viñan dali. E as luces tamén. Había unha rengleira de figuras encapuchadas, indefinidas, vestidas de branco, con cada no seu candil, encabezada por unha figura igual de encapuchada, indefinida e vestida de branco, pero lixeiramente máis grande, ou era a que estaba máis preto. Fronte a ela, unha muller, parecía, unha melena longa e revolta que a facía lixeiramente cabezona e familiar, vestida a última pero algo enrugada, calzada con zapatos de tacón que máis parecían andamios e que xesticulaba con tanta enerxía que por veces daba a impresión de flotar. «Estou che dicindo que non!» berraba a muller con enerxía. «Non se trata do que ti queiras. Viñemos por ti e vas vir con nós», decía a figura indefinida, encapuchada, vestida de branco. «Hostia», pensei, «a santa compaña!» Por un segundo o corazón detívose e o alento non cortou a noite.
reflexionei. Si, o medo tampouco era tanto, reflexionei. E non será unha performance desas, pensei para min. Claro, por iso a vella non saiu a escoitar os berros. Acheguei. Claro que se trata do que eu queira. Non vou deixar pasar esta oportunidade. Non vou deixar pasar a oportunidade da miña vida, nin por vos, nin por ninguén. Escoitas, berraba a muller. Nós viñemos por ti, e ti vas vir con nós. Punto. Respondía a figura indefinida encapuchada vestida de blanco. Que pasa aquí? Interrompín. Que berros son estes? Ide verar as vosas casas que eu quero dormir. Como se non contasen comigo. Como se de verdade a sorprendese. A muller dou a volta e as figuras indefinidas encapuchadas vestidas de blanco cravaronme os ollos ou o que fose. O silencio da noite calou os grilos, parou os saltóns e callou o leite nas ubres das vacas. Pensei, a inconsciencia doume para pensar, que igual non era unha performance desas, e realmente era a Santa Compaña. Mais que nada, porque a muller, vestida a última moda e calzada con zapatos que parecían andamios, tiña unha cara de morta que daba arrepios, e o logotipo da Fiat marcado na fronte. Estas, que din que teño que ir con elas, ti ves? E por que teño que ir eu con ninguén? Eu vim aquí pola miña exclusiva e non vou marchar sen ela, oídes? Berrou a bonda muller para que a comitiva escoitase ben. Temos que levarte con nós, insistía a figura de branco. Imos ver, tratei de intermediar. É imprescindible que sexa hoxe. Igual se lle dades uns días, ela resolve o que ten que resolver e vai con vos sen problema. Exacto! E iso é o que levo horas tratando de explicarlles. Eu mañá xa o teño todo solucionado. Eu son María Canciño, sabes, xornalista. Dixo estendéndome a man. Tratei de ser educada. E aínda que Aría tiña as mans cheas de roña e moi mala pinta, estendín a miña tamén. E aínda que non vexo certo tipo de programas, facíaseme coñecida. Foi raro o de que me atravesase. Hoxe viñemos por unha ánima e temos que levar unha ánima, dixo a figura indefinida. Pero, seguro que hoxe morriu alguén máis, dixen con naturalidade. Morrer? Preguntou a Aría, non sabendo do que falábamos. Podes vir ti? Resolveu a figura indefinida con voz profunda. Eu? Dubidei. Repasei de memoria se realmente saíra da bañera ou quedara dormida e afogada, e a que cruzara ainda fora a miña ánima. Si, unha vez nos ves. Dicía que non ca cabeza a filla de puta. Se non é un día, é outro. Apuntou unha das figuras de detrás. Aría miraba para un lado e para outro sen saber, desconcertada. Non. Arrepentida de ser tan sensible aos ruidos que máis me daban a min 4 berros ao lonxe, se tiña toda a finde para rascar a gusto, sobre todo gratis. Pois daquela ten que vir ela. Zanxou a figura de branco. Que non vou contra! Exclamou Aría. E de novo todas as miradas volveron a min, fixas, demandantes, exixentes, tanto que ata me pasou pola cabeza ir á casa e matar a vella, que, home, estaba máis próxima ou un día ou outro camín. Da mesma colleita, pero menos drástica, foi a solución que se me ocorreu de camiño que pensaba o da vella. Auga bendita. Auga bendita, repetín en alto. Como? Preguntou Aría. As figuras de branco non dixeron palabra. Vese que entenderon. Mañá aquí á mesma hora, negociei. A mesma hora. Aceptou a figura indefinida de branco. Marcharon. Igual non foi conformes. Polo menos tes ata mañá, espero que che dea tempo a facer o que querías facer. Dixenlle a Aría. A esta hora tes que estar aquí e marchar con... Fixen un aceno cara a escuridade agora. Genial! Teño que ir á casa do Marqués de Cebrián, lévasme! Pediu cunha voz inocente de nena terrorífica. Se soubese onde estaba a casa do Marqués de Cebrián,
igual a levaba, porque unha, despois de negociar ca Santa Compaña, tende a sentirse capaz de calquera cousa, por riba do ben e do mal, poderosa. Levasme, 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 repetía como a un disco raiado do máis aló unha muller pequena pero intensa. Non, eu vou dormir, que vin de fin de semana tranquilo e quero dormir. Rematei unha excusa rápida para sacarme do medio. Tedes que entender que eran as 3 da mañá. Moi espabilada non andaba. E paguei as consecuencias. María veu comigo por moito que pechei a cancela con cuidado. A porta da entrada a modo. A porta do corredor sen facer ruído. A porta da habitación con xeito. É que se non me levas non vou poder facer a exclusiva. Xolombicábase onllada a cabeceira da miña cama como a alma en pena que era. Era a mellor exclusiva da miña vida. Ia ser unha bomba, esa non a sacou un día vai sacar. Pero non penses que era unha tontería de festa desas de pirámides de bombóns. Non, é unha cousa grande. Tiñan confidentes, sabes? Poñía esa voz triste, facía ese drama, atravesábame con esa man fría. Mañá lévote, claudiquei, sen a máis mínima intención de facelo, só por ver se me deixaba dormir, ca esperanza de que desaparecese co día. Vale, pois imos, dixo, como se lle acabase de dicir que íbamos de inmediato. Que te levo mañá, rosmei. Xa te escoitei, pero temos que ir ao meu coche por meu bolso. O móvil e a tablet, ali teño todo o que precisas, dicía entre marimandona e emocionada. Dei a volta para non oíla, pero non valiu de moito, facía ademán de tirar das mantas, e aínda que non o conseguía, provocaba unhas correntes que parecían un exército de mosquitos cun aguillón ben afiado en borraso. Ergueime, vestinme, e supliquei non estar soñando e aparecer dormida en roupa interior no medio da ira lambendo un sacho. Luvas, tes que levar luvas, non podes deixar pegadas, pensaba en todo. A muller temía que viñésemos da científica, e ao ver que faltaban as súas pertenzas, nin que soubesen o que levaba ela no coche, e analizar as pegadas dactilares, sospeitasen que eu a asasinara porque estaba detrás dunha información de alcance. É que son unha xornalista de investigación, dábase a valer. E podía estar morta. E ser unha histérica, pero tiña un gran sentido da orientación, acompañado, iso sí, dunha gran habilidade para voar e cruzar a través, e tamén dunha gran desconsideración cara as que non a tiñamos. Filla, a ver se te apuntas a un gimnasio que eu levo tacóns e vou máis rápido, acompañou con xesto de noxo vendo as miñas zapatillas embaradas. O Fiat 500 branco nacarado de Arías seguía estampado na alcacia, case coberto de flores amarelas, co corpo de Aría abrazado ao airbag e algunhas das extensións pegadas no parabrisas. Deus, exclamei horrorizada, teño que chamar a emerxencias. Estás tola. Localizarán a chamada polo GPS e a ver como explicas todo isto. E iso que era ela que estaba toda escarranchada e supoñíase que morta. Claro que estou morta, non ves que non respiro? Dixo quitándolle importancia, como se fose normal estar diante do corpo presente dunha. Rodeoume abrir a porta do outro lado con sumo cuidado e doume instruccións precisas de coller só as cousas que me indicara, sen tocar, nin mover nada máis. Como se estivese xogando a operación, nin que fose tan fácil. Unha vez tivemos o botín nas nosas mans, insistí no tema de pedir auxilio, e ca mesma naturalidade díxome que non, que malo sería que non a atopasen co día. Pero eu, temendo unha chantaxe, que non é que vexa certo tipo de programas, pero meterle un as na manga a unha xornalista do corazón fantasma non me parecía a mellor idea do mundo. Así que, a risco de non saber que contar cando me viñasen pedir explicacións, chamei a emerxencias co teléfono sin tarxeta SIM, que algo máis difícil de localizar sería. Non dixen moito. Dixen que vira un coche espetado nunha alcacia, pero que o acceso era moi complicado e que non parecía ter ninguén dentro, aínda que chamaba por súa vía, que unha estaba moi preocupada, pero tiña moito medo,
porque eran unhas horas moi altas na madrugada. E tan pronto colguei, corrín cara ao hotel, agachándome debaixo de canta fora de árbore atopei, por se viñan en helicóptero e me vían desde o aire. Sí, as altas horas da madrugada que eran. Na móvil de Aría había unhas 30 chamadas perdidas, case todas dun número descoñecido que ela identificou como a súa fonte. Na tableta, un feixe de correos electrónicos con asuntos do tipo de fotos UCI hospital, vídeos baño discoteca, que ela valorou como sen interese. Mandoume chupar o teléfono axiña porque estaba segura de que a súa fonte volvería a chamar para darlle máis datos sobre a festa do día seguinte. A última chamada era de 2 horas antes. Igual pensou que non se interesaba e non volve chamar. Quen tal lle dixo? Decidín non volver a opinar, hinchouselle unha vea ao sitio, ao longo do pescozo e para min que o pelo lle colleu máis volume. Por sorte, a voz tétrica distorsionada volviu chamar a iso das 7 da mañá. Era difícil de entender, pero dábame máis medo a voz que a fantasma. A él non lle soou rara a miña e doume sen problemas toda aquela información supostamente confidencial, supostamente sensible. Eu repetía en voz alta os nomes que a voz me ia dando e Aría cambiaba a expresión da súa cara de «Que forte!» a «Que forte, que forte!». Tamén me dixo como facer para entrar nun recinto supostamente moi vixiado, supostamente moi exclusivo. Nese punto, Aría abalanzouse sobre o roupeiro e case no mesmo xesto pechou as portas desesperada. «Debemos coller a maleta tamén. Será demasiado tarde?» preguntou, calculando se xa chegara a axuda en corredoira. Debiu pensar que era e saiu da habitación. Volviu emocionada. «Tes que ir á habitación do fondo. Hai un armario repleto de vestidos e zapatos divinos que igual che serven». Non era unha suxestión. Pareciume raro e ao mesmo tempo tranquilizoume que non houbese máis xente ca min aquela finde, polo de que non me pillasen roubando. Fose de quen fose a roupa, tería que ter cuidado ao sair. Igual a vella a recoñecía. O vestido agacheino debaixo da miña gabardina impermeable de oferta. E a señora non se fixou nos zapatos. Igual quedou espantada ao verme toda pintada. Ben, según Aría, e supoño que sería certo porque me mandou borrar a cara unha e outra vez ata que quedou convencida. Que pouca clase ten este coche, non tes outro? Aí, deixeille claro que estaba ao borde do límite da miña paciencia. Pero tiña razón. Na entrada da casa do Marqués de Cebrián, as miradas facían do comentario de Aría un apunte considerado e inocente. E aínda así, seguindo as indicacións da voz tétrica distorsionada, pasamos sen problema. Dixéranos que tiñamos que prestar especial atención a Brandariza Rivas, consello co que coincidía Aría, que revoloteaba polo xardín centenario do Pazo na súa busca, porque nin era tan amigo do Marqués como para acudir por compromiso, nin tan amigo das urbanizacións para ter interese na reunión. Pouca xente recoñecía. Aría dicía nos nomes como se fose obrigatorio sabelos, alguén da política. Con que ansia se abalanzaban sobre as bandexas. Eu tamén. Pero eu nin dormira nin almorzara. Que temos que facer? Preguntei explicando a man que era unha bandexa de copas de champán, supoñíase. Ti non te preocupes. Non o facía. Eu vou poñendo a orella a ver se escoito algo interesante. Ti, se podes, saca fotos con móvil. Tarefa complicada. O champán, o canapé e o empeño que tiña todo o mundo en saudarme como se me coñecesen. Para min que me confundían con alguén. E o móvil ata aquel momento no bolso. Mira, mira, mira! Intentaba tirarme do brazo. Ese é Brandariza Rivas. Hostia puta! Nese momento entendín a insistencia. Era unha mezcla entre o mentalista Carlos Sainz, cun traxe esculpido sobre un corpo que se adiviñaba interesante. Non moi alto. O xeito. Sácalle unha foto. Unha non, as que poidas, grava un vídeo. Odeaba Aría. Non tiven a sorte de resultar coñecida, ou polo menos non tivo a ansia de vir saudarme como os demais. Até un conselleiro me saudou, que nin pola rúa me miran cando se insulto.
Vai onde a el, é a clave de todo, ordeaba Aria. Veña, está falando con Lora Dimas. A esa tampouco a coñecía, pero tiña pinta de que fora moi guapa na idade de ser guapa. Desculpe, señora, dixo con voz imperativa un vestido de camareiro. Non estará facendo fotografías. Sería tan amable de ensinarme a súa invitación? Invitación? Non tiña invitación. Puxenme a rebuscar nerviosa no minibolso. Dillo que che dixo a fonte, berraba Aria tamén nerviosa. Non lembraba o que me dixera a voz. Daba a impresión de que todo o mundo me miraba e de que o tipo serio vestido de camareiro medraba e ensanchaba. Dille que ves da axencia, apurábame Aria. Veño da axencia, soltei sen saber que significaba. Ah, ben, garde o móvil se tan amable. Desapareciu o tipo. Garda, pero non o apagues, que siga gravando, dicía Aria. Que será iso da axencia? Pregunteille. Seguramente se referirá a unha axencia de modelos, dixo con sorna. Puta, que pensan que son puta? Escandaliceime. Eu non vía certo tipo de programas, pero a historia dos 3.000 euros a cea soábame. Non, simplemente non me gusta que me graven. Escoitei unha voz máis seria aínda detrás de min. Non, eu non estaba gravando, de verdade que non. Dei a volta temendo que fose un home máis grande aínda. Se queres, pido que che requisen o teléfono e comprobámoslo. Dicía Randariza Rivas, sorrindo, pero con voz seria. Non, de veras. Eu non vía certo tipo de programas, pero sabía que mentras o vídeo non saíse á luz, había que negalo todo. Non o convencín, pero tampouco me quitou o móvil, cousa que aliviou máis a Aria que a min, e volviu falar con Lora Dimas, que xa me contara Aria que fora unha actriz moi famosa en Brasil, afincada agora na Costa do Sol, que arrastraba certos problemas do seu home por determinadas empresas non demasiado transparentes, nin aló, nin aquí. Da cea e do baile de despois sacamos toda a información que Aria viñera a buscar sen o máis mínimo esforzo, sen facer ningunha pregunta. Como era de esperar, o conselleiro e algún dos políticos xunto cun par de constructores presionaron con promesas ao marqués para que prescindise dun anaco de terra. Total, para que o queres, dicíanlle. Lora Dimas perseguía case sen descanso a todos os homes que había na cea, non polo feito de ser homes, senón polo de ter cartos. Polo que puiden alongar a orella e polo que Aria testificou, necesitaba efectivo ou alguén que lle servise de intermediario. A min non me quedou claro. E despois había outra conversa que non se escoitaba, que envolvía ao marqués, a Brandariz e a unha con pinta de vir da axencia da que tiña que vir eu. Que forte, que forte, que forte! Repetía Aria á volta da aproximación. Temos que marchar, teño que escribir todo isto. Non nos queda moito tempo. Vamos, vamos! Se poidera agarrar, metería buratos no brazo de lado a lado. Vamos! Poñíase diante apurándome. Eu apuraba, xa comera, xa bebera, xa bailara e xa colgaran sobre a miña persona a etiqueta de vir da axencia. Tiña tanta presa por marchar como ela antes de que algún vello verde daqueles lle dese a borracheira cariñosa ou, peor aínda, a borracheira exixente. Por desgraza, o tal Brandariz non parecía pegárselle o cariño ou a borracheira. Non sei cal dos ingredientes fallaba. Conducir cara ao hotel foi un pesadelo. Aria parecía unha locutora de Radio Fórmula repetindo a hora cada 5 minutos e contando o tempo até a reunión que a Santa acompaña. Sorprendiume. Pensei que non tiña intención de cumplir ca súa parte do trato. É o que faría eu. No hotel mandoume coller a tablet e escribir ao pé da letra todo o que ela me ditaba nun correo electrónico destinado a unha corporación.
Brandariz ten un problema grave co conselleiro de Economía. O marqués convidou unha festa para tenderlle unha trampa. Debíalle un favor a Brandariz polo de cando lle expuxo a terceira muller con aquela modelo. Parece ser que Brandariz lle axudou a agochar o patrimonio para que a muller non lle puidera pedir na demanda de divorcio. O tipo co que Brandariz ten un problema debe de estar pedindo cartos, porque non paraba de dicir que non estaba disposto a soltar un patacón máis e que ia cortar o problema de raíz. Agora temos que averiguar cal é o motivo da chantaxe, porque clarísimamente é unha chantaxe. A rapaza que falaba con eles é Mandalina Gresa, ganadora da cuarta edición de Modelos con Clase, que casualmente traballa para a mesma axencia que a modelo ca que se liou o marqués naquela ocasión, e probablemente a mesma axencia que proporcionou as modelos para a festa. Falaba Aría a un ritmo frenético. E non pode ser que o conselleiro xa lle estea facendo unha inspección e o tal Brandariz non queira pagar unha multa ou algo, díxenlle. Non, asegúreche que non podo distinguir entre unha multa e unha chantaxe, son unha profesional, insistía Aría. Escribe tamén que Mandalina saiu da festa co conselleiro, no coche oficial. En serio? Preguntei por que non os vira. Sí, dixo con ton raro, que non soaba demasiado sincero. Chegou a hora e a Aría non dou un paso atrás. Encamiñouse cada ao seu destino entre os eucaliptos co mesmo paso coqueto co que correteaba dun lado ao outro polo xardín centenario da casa do marqués. As luces tenues que traía a comitiva esvaecéronse ao tempo que perdín de vista a Aría. Era unha tía divertida, pero eu tiña sono e agradecín que marchara en tempo para dormir un pouco antes de erguerme para chegar ao almozo e librar a habitación. O día amenciu ca morte en extrañas circunstancias da colaboradora máis emocional do mundo rosa na primeira plana da prensa seria, nas novas da tele, nas redes sociais e incluso nos programas especiais dos programas nos que ela colaboraba. Saír da calzada nunha estrada super secundaria, nada iluminada, mentre se atende o móvil, é do máis lóxico. Pois non, porque quen foi esa misteriosa muller que chamou aos servicios de emerxencia? Será a mesma persoa que enviou o correo e as fotos informando da festa na casa do marqués? Saiu da calzada por accidente ou botaron fora para que non falase? Onde están o bolso e o móvil e a tablet de Aría? O fundamental é determinar a hora da morte, dicía un entendido. Daquela poderemos determinar se o accidente foi anterior ou posterior ao envío da información. Que sentido tería que a matasen para que non falase e despois publicar a información? Rebatía outra. Debates e especulacións inofensivas ás que non dei importancia porque eu non vexo certo tipo de programas. Nin me interesa o que se di neles, nin a xente que sai neles. Menos inofensiva foi a visita da Garda Civil. Como Aría dixera, non era convinte avisar os servicios de emerxencia desde o meu teléfono. Podían localizar polo GPS. Claro que mandar un correo electrónico desde a súa tablet a través da rede inalámbrica da habitación na que te hospedas tampouco é demasiado acaído. Sobre todo se, cando te veñen buscar, aínda tes todo iso no teu poder, na túa casa, a kilómetros de distancia, xunto co bolso, a documentación e o calzado que coincide ca mostra das pegadas que tomaron no escenario. E por riba de todo, non tes ninguna explicación razoable a man do tipo de "Gardello a unha amiga". Seguro que a matou para quedar con todos os cartos de exclusiva, decía unha. Eu escoitelle mencionar que tiña unha persoa de confianza na zona, especulaba outro. A miña imaxe saindo da casa e entrando no furgón da Garda Civil saiu en canta cousa podía sair. Por fortuna, era contra a noite e eu ia tan despeinada que non se me vía a cara. Por fortuna tamén, creron a miña versión improvisada de que pasaba por ali, vin as cousas caras, andaba apurada de pasta e o correo debía estar na bandexa de saída e ao detectar a rede inalámbrica do hotel enviouse automáticamente sen ser eu consciente. Era moi boa persoa. Preocupárame de auxiliar a unha accidentada, pero a crise e tal. Dormir a pouco era fácil creer calquera cousa penosa que contara. Non viron
indicios de conduta delictiva e soltáronme á espera de máis actuacións desas. Así que non estabas gravando. Saiu da escuridade desde o fondo do sofá. Brandariz Arribas. Deille a luz para corroborar as miñas sospeitas. Non estaba espido sentado nunha postura suxerente pedendo o tema. Botei a correr escaleiras abaixo antes de que lle dese tempo a reaccionar. Saltei por riba do coche, volvín saltar porque aquel era o lado da copilota. Abrín, subín e puxen rumbo ao infinito ou algo máis preto se a gasolina non chegaba. Brandariz lamentou que o seu encanto natural non fose dabondo para evitar a miña fuxida e, sobre todo, non ter espabilación para prever ese desenlace. Incorporouse ca elegancia que o caracterizaba e saiu da miña casa ca intención de volver máis preparado. Sen contar que, para daquela, as axencias xa me localizaran. Fotos e algunha grabación. As fotos chegaron aos medios e, claro, a Garda Civil. Podían pensar que Brandariz viñera a darme unhas hostias en plan vinganza ou así, pero non, pensaron que éramos cómplices, ou que eu traballaba para el, que para o caso era o mesmo, porque, en definitiva, eu fora o brazo executor, a que precipitara a Aria contra a Alcacia. Iso sí, o do correo na bandexa de saída e o seu envío sen saber deulles que nin pintado para cadrar a teoría. E que as chamadas da voz distorsionada case tétrica desde o número segredo viñesen do terminal do coche de Brandariz e identificasen a voz distorsionada case tétrica como a dun chofer seu con pinta de chungo, tamén. A Garda Civil apuraba as ordes de detención para min, para o chofer con pinta de chungo e para Brandariz, que se joda. A Santa Compaña debatía. Non é que nos vise, é que falou con nós. Dicía unha das figuras brancas indefinidas á luz das candeas. Vivían nun lugar escuro e tiñan un contencioso ca compañía eléctrica. Sí, foi un fallo pola nosa parte, dicía outra. Sí, hai que solucionarlo, dicía outra. Por unanimidade decidiron que tiñan que vir por min. A negociación estivera moi ben e a lenda de que quen ve a Santa Compaña ten o día sinalado e tal. Pero eu non sou a vida, estivera falando ca comitiva. Entendían que cruzara a delgada liña, que ao ser fantasmal non se sabe se é delgada ou non, que separa os dous mundos. Facendo un reconto rápido, eu corría pola estrada a Fisterra, eu ia sentada, que corría do coche. Estaba nerviosa e esa foi a primeira estrada que se me puxo diante. O coche de Brandariz, conducido polo seu chofer con pinta de chungo e algo resentido, corría pola estrada a Fisterra, con intención de darme alcance e outras cousas, de novo, nada suxerentes. A Garda Civil non corría pola estrada a Fisterra, porque para iso tiña destacamentos. Chegáballe con facer unha chamada para que me deran o alto. E a Santa Compaña, que non tiña destacamentos como a Garda Civil, pero tiña o don de aparecer onde quería aparecer onde eu estivera. Era cuestión de tempo que nos encontrásemos. A estrada a Fisterra vai a Fisterra, e como o seu propio nome indica, ali a terra acaba. Brandariz igual tiña unha lancha. A Garda Civil probablemente tamén. A Santa Compaña seguramente flotaba. Pero no meu caso, onde acababa a terra, acababa a historia. Como se fose en Otoni, o pastor alemán do garaxe de enfronte da casa de miña nai, deixáronme entrar no pobo con total tranquilidade. E unha vez dentro, puxeron un control blindando a saída. A culpa fora miña. Puido encoller 50 desvíos antes, pero non me daba decidido e tirei cara adiante. Na estrada ao faro contra o medio da noite, ca lúa e o bater harmónico das ondas de fondo, enfrontei os medos que todo ser humano debe enfrontar. A Garda Civil, a Santa Compaña e un rico guapo cabreado cun chofer moi chungo. Alto, Garda Civil! Berrou un moi alto mentras os de atrás me apuntaban con escopetas. Non. Apuraba a figura branca indefinida que encabezaba a santa procesión. Nós temos preferencia. Preferencia? Dixo Brandariz Arribas con compostura. As situacións complicadas non eran o meu forte, pero tiña certa habilidade nos xogos de estrategia
só tiña que atopar un pouco de paz para pensar a solución, paz que non tiven porque se puxeron a discutir. E vostede quen é? Interrogou o garda civil. Son Brandariz Arribas, sacou o peito. Brandariz Arribas? Asomou o fuciño unha garda civil con pinta de novata e soproulle algo que mandaba. Señor Brandariz Arribas, que inesperado placer. Puxose peliculeiro o garda civil mentre se achegaba ao rico guapo. Ao tempo, outros gardas civis achegábanse ao chofer chungo, placábano e esposábano. A Brandariz tratárono con máis amabilidade, pero tamén o esposaron. Que pasa? Que están facendo? Sen perder a compostura, por suposto. Temos que detelo para interrogalo como sospeitoso da morte da xornalista Aría Canciño. Dixo o garda civil. A ela había lle gustar o de xornalista. Brandariz mantivo a boca pechada de aí en diante. Víase que, ademais de rico guapo, era listo. Distinto foi o cara a cara, garda civil, santa compaña. Dúas forzas, unha viva, outra indefinida, fronte a fronte. Unha batalla de altura ou de profundidade, segundo se miren. A ánima que encabezaba a comitiva, a da santa compaña, deixoulle ben claro ao garda civil que elas tiñan preferencia, que non podían ir deixando por aí soltas as mulleres, si, especificou de mulleres, que se metían nos seus asuntos, porque despois corría a voz e non pillaban outra. Vese que non lles cadraba o plan de igualdade. O garda civil díxolles que, baixo ningunha circunstancia, serían a vir a negociar cunha organización non legitimada da índole que fose, porque a garda civil tiña preferencia sobre todo o mundo, fose este ou fose outro. Cuidado, general, que aínda van levar a vostede tamén. Vime arriba ao ver que o debate non se centraba en min. Sarxento, miroume mal o garda civil. A ánima, que debía ser a segunda de a bordo, díxolle algo en baixo a que falaba. Sí, é certo, respondiulle. E a procesión desfixo a formación de a dúas e foise repartindo ao redor do corpo da garda civil personado no lugar. O chofer chungo debía ser chungo pero de fora, porque miraba o espectáculo entre pensando que éramos do pobo de Entroido e non procesando o que pasaba. Brandariz mirábame a min, enfadado pero elegante, e guapo. O xarxento dou orde de repregarse sobre sí, facendo redondel sobre as súas costas e apuntando ao exterior. As ánimas non lle importaban as armas, achegábanse con tranquilidade, abaneando con delicadeza os candís. A garda civil reducía o diámetro da circunferencia e case se lles notaba medo. É difícil distinguilo con esa expresión de entre amargura e desidia que teñen. Pero medo había, porque se adentraron máis na súa defensa que na miña detención. Así que aproveitei que era a única que aínda non tiña as esposas postas e volví pisar o acelerador. Por sorte para min, o destacamento da Garda Civil deixou de estar operativo antes de poder avisar de que estaban recibindo un ataque das forzas do alén. O chofer chungo tamén desapareciu. Brandariz, non sei se por guapo ou por rico, conseguiu librarse non só da Santa Compaña, senón tamén da imputación de artellar o asesinato de Aría Canciño. Entre moitas cousas, porque non fora un asesinato, e así o certificara a científica. Co que eu tamén me librei, nin por guapa, nin por rica, polos pelos. Case me enganchan por denegación de auxilio e apropiación indebida. A Santa Compaña esqueceuse de min por un tempo. Claro que me aseguro moito de levar sempre en riba, polo menos, 1 litro de auga bendita. Sí, o meu bolso pesa un quintal, pero ten dos vantaxes. Mantenme neste mundo e mantenme en forma. De Brandariz Arribas non volví saber. É que eu non vexo certo tipo de programas. Nin me interesa o que se di neles, nin a xente que sae neles.